Alunos e alunas de cuarto curso, dirigidos polo seu profe Juan, enchen un escenario para facer un teatro. Estes rapaces e rapazas representan mediante un teatro de sombras os apuros polos que pasou Papá Noel certo Nadal que estiveron a piques de botar ao traste as ilusións de milleiros de nenos e nenas do planeta. Con todos vós, SOS Nadal. SOS Nadal. Pois vaite da casa, colle a Rudolf, ese farrapo vello que ti chamas bolsa de reparto, e andando, que xa metes frita. Non fai falta que me repitas. Vou pasarlle a ITV o trineo e marcho pa sempre. Xa me botarás de menos. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa, y pega la vuelta. Jamás te pude comprender. Vete, olvida mis ojos, mis manos, mis labios, que no te desean. A crise matrimonial entre Papá Noel e a súa muller era un segredo a voces na afastada vila de Laponia. Había xa algún tempo que se viña cheirando algo así. Non ían xuntos ao bingo, nin se collían da man pola rúa como antes. Agora todo eran reproches. Que si ti andas lavado e planchado grazas a min, que a ver quen trae os cartos a esta casa, que sempre te esqueces de baixar a tapa do váter, en fin, que despois de 50 anos de matrimonio xa non se aguantaban e a convivencia era insoportable. Gota que encheu o vaso foi a noite na que Papá Noel esqueceu a cea das bodas de ouro coa súa muller. Ali estaba ela no restaurante, soa, vestida coas súas mellores galas, agardando por quen non viña. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things of life as time goes by. Mentres, Papá Noel andaba de chiquiteo polas tabernas da vila. Ao pechar o último bar, montou no trineo e ao pouco de arrancar estampou no contra a garita do cuartel da Guardia Civil. E claro, ali mesmo o prenderon e o meteron no caldeiro. Os axentes chamaron á súa muller
e despois de pagar a fianza, saiu libre. Cando chegaron á casa, armouse de San Quintín. Os gritos oíanse na rúa, aquelo parecía unha batalla campal. A situación chegara ao límite, tanto que Papá Noel puxo as maletas na porta ao seu home e botou uno da casa. E así, tan só co posto, uns vellos gallumbos do Carrefour e unhas pantuflas do Primark, Papá Noel botou a andar cara a ningures, pois non tiña onde ir. Me abandono, como se abandonan los zapatos viejos. Destrozo el cristal de mis gafas de lejos, saco del espejo su vivo retrato. Y fui tan torero por los callejones. Pero a mala racha de Papá Noel non ia quedar aí. Rudolf, o seu animal de confianza en outrora amigo fiel, ia convertirse no seu peor pesadelo. Desde que o reno descubrira que Papá Noel non o tiña dado de alta na Seguridade Social, un terrible sentimento de venganza se apoderou del e cheo de xenreira viu a ocasión perfecta para facerllas pagar. Este a miña, vas pajalas todas xuntas, mal raio che parta, clamou Rudolf. O reno xa levaba un tempo argallando un plan para secuestrar a Papá Noel e impedir así que cumprira cos desexos de todos os nenos e nenas do mundo. Na noite do 24 ao 25 de decembro, Santa non podería facer o reparto de agasallos e a súa fama de vello bonachón e desprendido quedaría en entredito. Menudo cantamañanas! E así foi. Rudolf, cego pola súa sede de vinganza, decidiu contactar co gran inimigo de Santa e do Nadal, o Grinch, para levar a cabo o seu plan de secuestrar ao vello. Púxose en contacto con ele e explicoulle todo. Ao Grinch pareceulle unha idea xenial. Afundiría a Santa na miseria o tempo que estragaría o Nadal. Perfecto, un golpe maestro. Quero que sexa un secuestro rápido e limpo, sen deixar pistas. Liberaremos ao vello xusto despois do día de Nadal, cando toda a humanidade vexa que Papá Noel non é de fiar, aclarou Rudolf ao seu compinche. Mentres, Santa, alleo a todo o que se estaba argallando e canso de devagar por Laponia adiante, decidiu facer autostop. Despois dun boanaco, por fin parou alguén un tractor, un New Holland 8560DT con cultivadores extensibles de 9 brazos e un tanque de mezcla, conducido por un misterioso, á vez que inquietante personaxe, que ocultaba o seu rostro cun gran chapeu e que lle dixo a Papá Noel: Suba, suba, o home, cara onde se dirixe? Vou sen rumbo, a miña muller acábame de botar da casa. Tranquilo, eu sei dun lugar agradable con ambiente familiar onde poderá pasar a noite. Puxéronse en marcha al aforo. Hai un amigo en mí, hai un amigo en mí. Ao pouco rato, o tractor virou cara a unha escura corredoira onde ao fondo se podía albiscar unha bella casa. O misterioso personaxe convidou a Papá Noel a entrar. Come in and sit down. Make yourself at home. Santa non entendía nada, pero por se acaso, sentou. De súpeto sentiu como alguén amarraba as súas mans por detrás da cadeira, ao tempo que lle cubría a cabeza cunha garapucha. Papá Noel berrou asustado: Soltádeme! Non sabedes con que vos estades a meter? Son o gran Santa Claus, coñecido no mundo enteiro. Eu son o gran Wyoming. Cala, e menos fumes, carapuchiño, contestáronlle de malas maneiras. Isto é un secuestro. Se non das moito a vara, quedarás libre despois do Nadal. Despois do Nadal? Imposible! Xa che dixen que son Papá Noel, teño que repartir agasallos por todo o mundo. Soltádeme xa, berrou. Xusto por iso, vello caduco, este ano non haberá reparto. Vas a ver o que é que che odien todos os nenos e nenas do planeta, espetou o secuestrador. Papá Noel non entendía nada, el non tiña inimigos, era querido por todos. Bueno, por todos, menos pola súa muller e polo sinistro personaxe verde e malvado que vivía nas montañas obsesionado con acabar con Nadal. Soltame xa! Xa sei quen eres, malvado Grinch! Todos os anos coa mesma teima de arruinar o Nadal! Mira que eres pesadiño! Gritou Santa. Non te equivoques, ben. Esta vez o inimigo está na túa propia casa.
e ten dous cornos. Contestou o Grinch. Que? E a miña casa con cornos? A miña propia muller? Ah, traidora! Exclamou Santa. Non, Paspán. Rudolf, o teu reno. Quizá hai tempo que xa ten gardada. Contestou o Grinch. Rudolf, imposible! Mientes con todos tus dientes! Dixo Papá Noel. Mentres tanto, os elfos, eses pequenos e simpáticos operarios que traballan arreo por un plato de fabas, conscientes da cercanía da noite do reparto de regalos e ante a imposibilidade de localizar a Papá Noel, decidiron ir a preguntarlle a súa muller onde podería andar metido o seu xefe. Buscando a Papá Noel, a árvore de Nadal, do cortinado Mamá Noel, allé a todo este lío, estaba tranquilamente sentada na súa casa diante do televisor vendo o luar. Última chamada, eh? Sí. Hola, moi boas noites, querido amigo. Quén é? Sí. Perdón. Quén é? Xosé Ramón Galloso da Televisión de Galicia do luar. Oíu o timbre e abriu a porta. Os elfos contaronlle o que estaba a pasar, ao que a vella contestou. Nin sei onde anda metido ese jañán, nin me importa. Son unha muller nova. E o único que recibí foi un anónimo dun tal Ricky Ricardo dicéndome que tiña secuestrado o vello. Pero tirei no o lixo porque... I don't care, I love it. Os elfos, asustados polas terribles consecuencias que para Papá Noel e o Nadal puidera ter ese secuestro, decidiron tomar a iniciativa na súa liberación. Para iso, contactaron cun grupo de mercenarios especializados nestes casos. Pero como cobraba moito e Papá Noel non valía tanto, optaron por contratar a outros, que traballaban máis baratiño, a Patrulla Canina. O capataz dos elfos, que era andaluz, chamou a Ryder e puxo ao corrente. Chiquillo, han secuestrado al Papá Noel. Tienen que liberarlo antes de la noche lo regalo. La Navidad está al juego. Ryder díxolle que non había problema. Reuniu a patrulla e contoulles que había que rescatar ao pai dun tal Noé, que era bello, rechoncho e cunha longa barba branca. Despois de moitas pesquisas, o día antes da noite dos regalos de Nadal, a patrulla deu cun home que respondía a tales señas. O pai dun tal Noé, que se atopaba no monte construindo un arca por ser acerto aquelo do cambio climático. Non era posible, pero que era ese home que lles trouxera? E que facía cun serrucho na man? Ao final o barato sae caro. A patrulla canina non fora quen de rescatar o verdadeiro Papá Noel. O Nadal estaba arruinado, pois non había tempo para atopar a outra persoa capaz de facer o reparto de regalos na noite do Nadal. Pero un dos elfos tivo unha idea. Ei, tranquilos! Só temos que atopar a alguén de confianza que se faga pasar por Papá Noel e se pareza a él. Eu propoño a... ¡Mamá Noel! Ao resto dos elfos pareceulles a idea máis tonta da historia, porque despois da lea que Santa tivera coa súa muller. Pero bueno, de perdidos al río, algo había que facer. Así que alá foron outra vez onde a Mamá Noel, contaronlle o que pasaba e despois de moito insistir, a muller de Santa díxolles que sí, pero que sería o último favor que lle faría ao seu home. Os elfos tiñan agora a dura tarefa de convertir a Mamá Noel en Papá Noel. Uns retoques por aquí, unha barba por alá, e veña, lista para o reparto. Chegada a noite dos regalos, o reno Rudolf e o Grinch non podían creer o que estaban a ver cos seus ollos a través da fiestra da bella casa onde tiñan secuestrado o vello. Outro Papá Noel estaba a repartir agasallos por toda a vila. O secuestro de Santa fora un auténtico fracaso. E ali mesmo o soltaron.
Cando Papá Noel chegou á fábrica de xoguetes para interesarse polo que pasara, os elfos explicaronllo todo. A súa muller accedera a salvar a fama de home responsable bonachón que tiña. O vello, arrepentido pola mala vida que lle dera a Mamá Noel nestes últimos anos, foi correndo onda a súa muller. Axeonllouse ante ela e pediulle perdón de todo o corazón, ademais de suplicarlle que lle dera unha nova oportunidade. Let me try Señora Noel, ante un espectáculo tan lamentable, decidiu perdoalo e retomaron a súa vida xuntos. Dos, un día entre dos, parece mucho más que un día. Juntos, amor para dos, amor en buena compañía. Si puedes así, qué suerte que ahora estés junto a mí. Finalmente, os Noel puideron celebrar as súas bodas de ouro cunha gran festa, a que non faltaron ningún dos seus mellores amigos, excepto Rudolf, ou mellor dito, o reno vengativo e traidor.